Punto medio dun segmento. Que é o punto medio dun segmento? Chamamos punto medio un segmento ao punto que divide en dúas partes iguais, é dicir, o que está situado a mesma distancia dos dous extremos. Como se calcula o punto medio dun segmento? Para calcular o punto medio dun segmento necesitaremos as coordenadas x e y dos dous extremos. A coordenada x do punto medio será a suma das coordenadas x de ambos extremos dividida entre 2, e a coordenada y será a suma das coordenadas y dos dous extremos tamén dividida entre 2. Un exemplo sería este. Os extremos deste segmento serían o punto A e o punto B. O punto A ten as coordenadas 1, 4 e o punto B as coordenadas 4 menos 2. Se sumamos as coordenadas x de A e B e as dividimos entre 2, temos que M, que sería o punto medio do segmento, ten unha coordenada x de 2,5. E se facemos o mesmo ás coordenadas y, obtemos que M estaría no punto 1 respecto do eixe y. Para que sirve o punto medio? Aínda que podas pensar que non, o punto medio dun segmento ten múltiples aplicacións prácticas. Úsase en moitos campos diferentes, como no GPS para calcular o punto medio dunha ruta, no deseño gráfico para calcular o punto medio de figuras xeométricas ou na medicina para calcular o centro de diferentes estruturas do corpo. Nós decidimos coller de exemplo o seu uso na enxeñaría. Pensemos nunha ponte como por exemplo a Golden Gate de San Francisco en Estados Unidos. Os cables da ponte, que lle dan estabilidade á estrutura, teñen o seu punto máis baixo xusto no punto medio entre as dúas torres. Se non calculáramos o punto medio desta distancia e a posición máis baixa dos cables non estivera xusto no centro, unha das torres veríase obrigada a soportar máis carga que a outra. A ponte sería inestable e a torre iríase deformándose ata colapsar. A explicación chegou ao final. Moitas grazas pola vosa atención.